Entre o 25 de novembro e o 2 de decembro desenvolverase este novo curso impulsado pola Concellería de Servizos Sociais sobre atención a persoas dependentes, un sector con gran demanda de profesionais. Un sector que vai en ascenso, dado que tamén a población cada vez está máis envellecida e detectamos unha carencia de formación, non? Ao mesmo tempo tamén vimos dentro do Concello unha posibilidade de fomentar a empregabilidade nun sector que, como digo, cada vez ten máis demanda e para eso pusemos en marcha este curso de formación que é un programa de axuda no fogar, de hixiene personal e mobilización de persoas dependentes. O temario componse de 2 módulos, un de hixiene do paciente e outro de cambios posturais. Ademais dos contidos teóricos, impartiránse varias horas de formación práctica. O curso se vai a desenrolar en 2 módulos, un vai a ser o de hixiene do paciente encamado, que vai a comprender a hixiene corporal, cuidado de pés, valoración do estado da pel, prevención de úlceras, roupa da cama, cambio de roupa da cama, incontinencia urinaria e incontinencia fecal, e o módulo 2, cambios posturais e transferencias, procedementos de mobilización, de ambulación do paciente, técnicas de mobilización, prevención de caídas e accidentes, axudas técnicas e tecnolóxicas para a deambulación e mobilización de pacientes con guindastre. O curso está dirixido a persoas desempregadas en formación previa na materia. O número de prazas é de 15, que se axudicarán por orde de entrada da solicitude. Os interesados poden realizar as inscricións no Departamento de Servizos Sociais entre o 14 e o 21 de novembro.